5 anos agardando por un xuízo. Sí, 5 anos, sí que nos avisaron que iba a ser un proceso lóxicamente duro e largo, pero non hasta este punto, de que se esclarezca todo e decir, bueno, veña, pois vamos a seguir pa diante, así é imposible. Hoxe o día é de lembranza das vítimas en accidentes de tráfico. Eles son Ángel e Marina, son dous irmáns que perderon os seus pais, Ramón e Chelo, nun accidente de tráfico en Outes. O condutor que viña de fronte invadiu o seu carril ao facer un adiantamento e provocoulles a morte. Eles denuncian que levan 5 anos agardando polo xuízo, que ademais fallan os protocolos á hora de asistir as vítimas. De feito, enteráronse da morte dos seus pais a través da prensa. Sofren un calvario dende entonces. Esta é a súa historia. Pois meu 4 de agosto é unha data super dura porque, bueno, aparte do tema do falecemento de meus pais, os asuntos que era o meu cumpleanos, é unha data super difícil de xestionar. Calquera se pode imaginar, tipo, Navidades, Día do Pai, Día da Nai, todo che recorda eso. Porque que pasou aquel día? Pois meus pais, o 4 de agosto, faleceron nun accidente de tráfico na zona de Outes, nunha carretera comarcal, nun adelantamento que fixo unha persoa e levounos por diante. Desde o principio xa estuvo cargado de persuicios pola forma de, bueno, saltándose todas as malas praxis en tema de comunicación do accidente. Chamou un amigo do meu pai para preguntarme como estaba o meu pai. E me dixo, teu pai está ben e tal. E pois non o sei e tal, acabo de chegar a casa, automáticamente xa chamei a meus pais, chamei no seu teléfono móvil, un daba sinal, outro non, chamei o teléfono de casa, evidentemente non me... O señor este que me chamou dixo, mira que saía aquí unha noticia de un matrimonio que faleceu. Eu creo que xa sabía que eran eles, lógicamente, porque despois vimos a noticia, viña con un nombre de iniciales, e a foto do coche, un Ford Focus gris, a matrícula, absolutamente todos os datos que xa me enterei así. Entón, en este caso non hubo un protocolo, non se exerceu, non se levou a cabo un protocolo de comunicación para os afectados, non das vítimas, para os afectados. 5 anos agardando por un xuízo. Sí, 5 anos, sí que nos avisaron que iba a ser un proceso lóxicamente duro e largo, pero non hasta este punto. 5 anos é demasiado tempo para poder avanzar e non estar con esta impotencia, esta inquietude de que se esclarezca todo e decir, bueno, veña, pois vamos a seguir pa diante. Así é imposible. O xulgado de Muros, que é onde depende o caso de meus pais, ten moito traballo, eso, que nos din que é un xulgado moi pequeniño e que vai todo, pois eso, máis despacio. Pero, bueno, de aí a 5 anos, pois xa é demasiado tempo, non? Por moito que sean esas as causas. Desde o minuto antes que reestruturar absolutamente todo. A vida dache un giro de 180 grados, eso de seguros, todo o entorno, en realidad, porque a xente está acostumbrada a darlle como unha data de caducidade o teu duelo. Sabes, en tema de que se necesitas axuda psicolóxica non se che brinda nin por parte da compañía nin do entorno de ningún tipo, nin laboral, nin, bueno, es todo, absolutamente todo. Sí que os temos sempre moi presentes porque sempre estábamos juntos, ou todos os domingos comíamos juntos, por non decir que eles os criaban. Non sei que contaron os nenos e inventamos unha anécdota para Emma, porque ela non nos ten os recordos, síntese, digamos que menos, non neste caso. Eu existía, como suele dicir. Non te podes permitir rendirte, todo o contrario. Eu creo que o amor que lle tiñamos a eles é o amor que lle temos aos nosos fillos. E a unión que temos meu irmán e máis eu que é a herencia máis bonita que nos poderon deixar nosos pais. Eso tamén é verdade.